Protesta da Confederación Española de Policía en Pontevedra. O sindicato denuncia que a falta de medios humanos e materiais na cidade está a provocar un incremento da criminalidade. Aseguran que os delitos coñecidos como violencia de rúa aumentaron en case un 193% entre os anos 2018 e 2025. Que tal, saúdos? Concentracións de médicos e facultativos en varios hospitais de Galicia, entre eles o provincial de Pontevedra e o do Salnés. Unha protesta que se desenvolveu coincidindo coa segunda xornada desta semana de folga indefinida. Convocados por Simega, as concentracións sumouse tamén o sindicato Omega. A súa principal reivindicación é a necesidade dun estatuto específico pro colectivo. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza condena o ataque ao monumento en recordo das víctimas de Ribeira. Esta fin de semana, a escultura de Soledad Penalta, situada na avenida do Malecón, sufriu un acto vandálico coa rotura do alumeado e a desaparición da placa conmemorativa. Campaña para a prevención de atropelos de persoas maiores nas estradas de Pontevedra. No que levamos de ano faleceron xa 6 anciáns atropelados na provincia. En Cambados a xornada comezou coa entrega de chalecos reflectantes ás persoas asistentes e continuou cunha sesión informativa con consellos prácticos. Caldas reclama unha estatua para Alfonso VII. A Asociación Cultural Terra Calda impulsa unha campaña de crowdfunding para poder construir o monumento dedicado ao monarca nado na vila, coincidindo coa celebración do 900 aniversario da súa coroación como rei. Afonso VII será nomeado fillo predilecto de Caldas no pleno de xuño. E a Pobra conmemora o Día dos Museos cunha xornada este xoves para dar a coñecer o traballo interno do Museo Valle-Inclán. Os asistentes poderán seguir o percorrido que realizan os bens dende a súa entrada no museo ata a súa catalogación como parte dos fondos. Con todo isto, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa protesta da Policía Nacional en Pontevedra. Protesta da Confederación Española de Policía en Pontevedra. O sindicato denuncia que a falta de medios humanos e materiais na cidade está a provocar un incremento da criminalidade. Aseguran que os delitos coñecidos como violencia de rúa aumentaron en case un 193% entre os anos 2018 e 2025. Segundo a Confederación Española de Policía, a criminalidade incrementa en Pontevedra. O sindicato denuncia un aumento de case un 193% na violencia da rúa dende o 2018 ata o 2025, algo que atribúen á falta de medios humanos e materiais da Policía Nacional na cidade. Concretamente, en el caso de Pontevedra, lo primero que tenemos que poner en valor es que tenemos una agresión para cada 2 días a un policía nacional, aproximadamente. Desde el año 2018 a la actualidad, los delitos violentos que sufren los policías han aumentado un 192%. O sindicato concentrouse hoxe en Pontevedra diante da nova entrada da Comisaría Provincial pola rúa Cruz Gallastegui, unhas dependencias, dixo Vigo, totalmente inadecuadas. Es una vergüenza que esto sea una comisaría para una capital de provincia como es Pontevedra. Sabemos que hay un presupuesto para dentro de 8 años hacer una comisaría nueva, pero esto aquí es gastar dinero a lo tonto, ¿no? Ni cumple las condiciones, ni está bien preparada, ni da el servicio que merece la ciudadanía. Coa súa movilización, a Confederación Española de Policía volveu reclamar dúas vellas demandas: a Unidade de Prevención e Reacción en Pontevedra e a declaración da Policía Nacional e da Garda Civil como profesións de risco. Ante a falta de avances nas negociacións, volven demandar a dimisión do ministro do Interior, Fernando Grande Marlasca.
llevamos más de 15 años solicitando una unidad de prevención y reacción para Pontevedra. La tiene Santiago, la tiene Coruña, la tiene Lugo, la tiene Orense, la tiene Vigo y Pontevedra no la tiene. Es una unidad multifuncional fundamental para grandes eventos públicos, para situaciones donde no se puede llevar una unidad de intervención policial o para una seguridad ciudadana del día a día, que daría un refuerzo importantísimo. Si a todo eso le sumamos que llevan 71 veces que este gobierno nos niega la profesión de riesgo, que esto ya no es normal, no es lógico, esto ya es odio. Ademais, o sindicato criticou tamén a decisión do Concello de instalar volardos nalgunhas rúas da cidade. A esta situación le sumamos la pintoresca situación que tiene Pontevedra de que los volardos que pone el ayuntamiento son también para los policías, dificultan mucho más la labor para llegar a intervenciones rápidamente. Es el único sitio de España que vemos donde el ayuntamiento coloca los volardos también para obstaculizar la labor de la policía. A concentración de hoxe en Pontevedra está enmarcada nunha serie de movilizacións que o sindicato está a levar a diferentes cidades galegas. Bueno, estas declaracións da Confederación Española de Policía apuntando a un crecemento da criminalidade en Pontevedra xa tiveron resposta dende a subdelegación do Goberno. Abel Osada manifesta a súa profunda perplexidade, defendeu que Pontevedra é unha cidade segura e asegurou que actualmente hai máis policías que nunca grazas ás ofertas abertas polo Executivo Central. El comunicado difundido hoy por la Confederación Española de Policía, en la que se habla de un incremento salvaje de la violencia en las calles de la ciudad de Pontevedra, me deja perplejo. Me parece muy triste que un sindicato policial hable en estos términos de seguridad ciudadana, en una ciudad que es extraordinariamente segura y en la que hay más policías que nunca gracias a las ofertas de empleo público récord para las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, que convoca este gobierno revirtiendo los sistemáticos recortes del gobierno anterior. Así que pediría, ante todo, un poco de rigor, un poco menos de fantasía distópica, un respeto para el trabajo de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado y recomendaría realismo a los sindicatos. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Concentracións de médicos e facultativos en varios hospitais de Galicia, entre eles o provincial de Pontevedra e o do Salnés. Unha protesta que se desenvolveu coincidindo coa segunda xornada desta semana de folga indefinida. Convocados por Simega, as concentracións somouse tamén o sindicato Omega. A súa principal reivindicación é a necesidade dun estatuto específico pro colectivo, porque din, a toda agora son outras categorías as que negocian as súas condicións laborais. Din que son peores que as de outros traballadores. Reclaman tamén xornadas de 35 horas semanais como o resto do persoal, porque no seu caso teñen as xornadas complementarias que contemplan ata 72 horas semanais. Sobre as gardas de 24 horas piden libranzas en igualdade que o resto do persoal. Piden tamén unha mesa de negociación propia ante a falta de acordos co Ministerio de Sanidade. A folga de médicos empezou en xaneiro cunha semana ao mes de paros intermitentes. A previsión é continuar ata o mes de xuño coa determinación de seguir a partir de aí con máis protestas se non hai avances nas súas demandas. Temos varias reivindicacións. Pedimos unha xornada igual que o resto dos traballadores de 35 horas semanales. Queremos traballar igual que todos os traballadores do hospital, teñen que a xornada teñen que pagala igual que a xornada, al menos igual que a xornada ordinaria. E logo tamén queremos que se nos recoñeza a nosa responsabilidade, poder negociar as nosas condicións, por eso pedimos un estatuto propio, non? Porque hasta ahora son outras as categorías as que negocian as nosas condicións laborais, e son claramente peores que as de outros traballadores.
E nova xornada de folga no sector do metal, pero desta volta convocada en solitario pola CIGA. Foron os traballadores do sector os que este luns en asemblea decidiron seguir adiante co paro deste martes para rexeitar o preacordo de convenio acadado o pasado venres, que se contou co visto bo de Comisións Obreiras e a UGT. Segundo a Central Nacionalista, a proposta da patronal non responde ás necesidades reais do persoal do sector e non se corresponde coa forza demostrada nas rúas e nos centros de traballo durante as anteriores folgas. O preacordo recolle unha suba salarial do 15% distribuída nun convenio de 4 anos. No caso dos oficiais de primeira, serán recoñecidos cun 1% adicional. O pacto inclúe unha cláusula de revisión de salarios conforme o IPC sen tope no caso deste ano e ata un 2,5% nos seguintes. Ademais, estaleiros, varadoiros e centros de reparación naval deberán ter horario intensivo ao menos no mes de xullo. Tamén están obrigados a aboar un dos complementos por traballos especiais, toxicidade, perigosidade ou penosidade, un día máis de vacacións e unha reducción de 8 horas na xornada laboral no 2027. Ademais da xornada de folga, a CIGA convocou unha manifestación na cidade de Vigo. Novo golpe ao trapicheo de droga na Pobra. A Garda Civil detivo un veciño desta localidade acusado dun presunto delito de tráfico de drogas. A detención producíase despois dun rexistro realizado este luns á tarde nun domicilio situado na rúa Gasset, en pleno centro urbano. Segundo informan fontes policiais, as investigacións iniciáronse tras recibir varias queixas veciñais que alertaban dun fluxo constante de persoas a esta vivenda que poidera estar relacionado coa venda de droga. No rexistro intervíronse diversas cantidades de droga, aínda que polo de agora non trascenderon. No operativo colaborou tamén a policía local. Os bombeiros do Parque Comarcal de Boiro tiveron que acudir á extinción dun incendio dun vehículo estacionado nunha pista próxima á praia de Carragueiros, en Cabo de Cruz. Por fortuna, non houbo que lamentar danos persoais, aínda que o turismo quedou calcinado por completo. Polo de agora, descoñécense as causas do incendio, aínda que todo apunta a que puido deberse a un fallo eléctrico, xa que as lapas se orixinaron na parte dianteira do vehículo onde se sitúa o motor. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza condena o ataque ao monumento en recordo das víctimas franquistas de Ribeira. Esta fin de semana, a escultura de Soledad Penalta, situada na avenida do Malecón, sufriu un acto vandálico coa rotura do alumeado e a desaparición da placa conmemorativa. O pasado domingo, a escultura en lembranza das vítimas do franquismo que se erixe na avenida do Malecón de Ribeira amencía sen a placa conmemorativa. Ademais de arrancala da base que se atopa o corón do monumento, os vándalos romperon tamén o alumeado, nun claro acto de ataque contra a liberdade de expresión e a memoria democrática. Unha condena sin ningún paliativo, non? É unha actitud contra a democracia, contra a liberdade, contra os dereitos humanos, contra a liberdade de expresión. E dun acto planificado, porque, como vedes, eso estaba moi amarrado, non é unha casualidade, eso foi pensado para atentar, como se fixo en outros momentos, penso, fai 2 anos en Boiro, verdad? Ali, non? No Pazo e ali en Ollans. Non debe haber ningunha dúda ao respecto, para nós é evidente que é un acto planificado, pensado para ver e sacar aquí como estaba pensado para atentar contra este monumento e contra a memoria das vítimas, evidentemente, non? Un acto de tipo totalitario, de tipo fascista que lle molesta a democracia e as libertades, non? E entonces, pois, este é o sentido deste acto, non ten outro sentido e non lle queremos sacar nada de gravedade. Na gravedade porque estamos vendo actuacións continuas, precisamente vandalizando é dicir, sobre todo estes monumentos que defenden a memoria, que defenden as vítimas, defenden a súa dignidade e iso lle molesta. Hai sectores minoritarios, pero lle molesta a memoria, lle molesta a verdade, lle molesta o reconocemento. Dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza condenan enérxicamente este acto e piden ao resto da cidadanía e dos grupos políticos da Corporación Ribeirense que fagan o propio co fin de que non queden impunes estes actos de intolerancia e ataque contra os dereitos humanos. Quero que os partidos políticos e o Concello de Ribeira públicamente manifesten a súa condena total e absoluta e nós, ademais, desde aquí emplazamos a ter unha reunión cos grupos políticos e co Concello para tomar iniciativas
medidas precisamente neste sentido, porque hai outros monumentos no concello e que debemos de protexer. A lei do ano 22 dá unha posibilidade legal, ademais, de unha protección extra a este tipo de monumentos, e nós queremos que o Concello de Ribeira aprobe unha directiva no pleno de conforme ten esa protección que a lei do ano 22 permite, e nós queremos que se faga. Neste sentido, tanto BNG como o PSOE ribeirense xa emitiron comunicados condenando esta acción, demandando a reparación inmediata do monumento e exixindo unha resposta contundente por parte do goberno local. E seguimos con outros asuntos de actualidade. O Consello da Xunta deu luz verde a asinatura dun convenio de colaboración coa Confraría de Pescadores de Noia para a rexeneración e recuperación dos seus bancos marisqueiros, que resultaron gravemente afectados polos temporais deste pasado inverno. O plan estará dotado con preto de 1,6 millóns de euros e contará coa propia implicación do sector nas labores de recuperación das zonas de produción a través de accións como a retirada de algas e cunchas ou as propias sementeiras. O acordo incluirá tamén o pago dos traballos realizados polos mariscadores do Pósito noiés dende o peche das concesións pola mortaldade de marisco que a día de hoxe aínda non foron efectuados. Campaña para a prevención de atropelos de persoas maiores nas estradas de Pontevedra. No que levamos de ano faleceron xa 6 anciáns atropelados na provincia. A iniciativa impulsada pola Subdelegación do Goberno, a Xefatura Provincial de Tráfico e a Garda Civil chegou este martes a Cambados. A xornada comezou coa entrega de chalecos reflectantes ás persoas asistentes e continuou cunha sesión informativa con consellos prácticos. A Subdelegación do Goberno en Pontevedra, Xefatura Provincial de Tráfico e a Garda Civil teñen en marcha unha campaña para previr atropelos de persoas maiores nas estradas da provincia. Este martes a iniciativa chegou a Cambados, onde un grupo de persoas asistiu a unha xornada formativa centrada na prevención. Concienciar as persoas maiores, primeiro, da utilización dos chalecos reflectantes como unha medida de seguridade fundamental, logo de respetar as normas de tráfico, de, na medida do posible, cruzar sempre por os pasos de peóns habilitados e, por outro lado, tamén respetar os propios conductores as limitacións de velocidade que existen nas estradas. O subdelegado do Goberno explica a necesidade de impulsar campañas deste tipo na provincia, máis aínda atendendo os datos de atropelos mortais rexistrados no que levamos de 2026. Neste tempo faleceron 7 peóns, 6 deles eran persoas maiores que camiñaban polas estradas. É unha campaña que, é especialmente pertinente este ano porque lamentablemente levamos xa 6 atropelos mortales no que vai de ano. Atropelos de distintas tipoloxías, algúns en estradas provinciais, outros en estradas nacionais, outros en estradas autonómicas. En algúns os peatóns respetaban a sinalización e cruzaban por pasos de peatóns habilitados, en outros non. Na comarca do Salnés rexistrábase a finais de marzo un deses atropelos mortais. Foi nunha estrada autonómica en Vilanova. En Vilanova de Arousa, e que na comarca do Salnés, unha muller de 88 anos tamén cruza irregularmente unha estrada, a pesares de que a menos de 30 metros do lugar do atropelo había un paso de peatóns, pero, lamentablemente cruzou aí e tamén foi atropelada co resultado de falecemento. Abel Losada aproveitou para rexeitar o que cualificou de demagoxa de algúns partidos políticos que dixo pretenden vincular a sinistralidade únicamente ás estradas nacionais. De feito, 3 das víctimas perderon a vida en estradas autonómicas, 2 en vías da Deputación e unha nunha estrada estatal. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, marcharemos ata Caldas porque ali queren render homenaxe ao rei Alfonso VII. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Salnés pon o foco na desestacionalización turística. A Mancomunidade organiza o vindeiro luns en Sanxenxo un foro centrado na estrategia para seguir atraendo visitantes á comarca fora da tempada alta. O programa inclúe 4 mesas con temáticas claves pro Salnés: Xacobeo 2027, turismo deportivo, turismo náutico e enogastronomía. O foro estará conducido polo xornalista Pedro Piqueras. Das 80 prazas dispoñibles xa se cubriron a metade.
O Salnés segue poñendo foco na desestacionalización turística, un obxectivo no que a Mancomunidade leva anos traballando, co obxectivo de seguir deseñando a estrategia para atraer visitantes fora da tempada alta. O organismo comarcal organiza o vindeiro luns un foro turístico centrado neste reto. Xa fai anos que vimos insistindo, sobre todo nestes últimos anos, cada vez máis traballamos precisamente para que a desestacionalización pois poida traernos os resultados dese movimento económico que dicía antes tan importante para a comarca, non? E, polo tanto, ese benestar para todos os veciños e para todas as veciñas. O programa da xornada divídese en 4 mesas con 4 produtos clave para a comarca para a desestacionalización turística, todas elas compostas por voces autorizadas a distintos niveis. As dúas primeiras, Xacobeo 2027 e Turismo Deportivo. Xacobeo 2027, evidentemente, é un recurso estratégico. Esta comarca vai medrando pese a non ser camiño oficial, ser unha variante espiritual. Esa variante espiritual está posicionada entre os principais camiños de Santiago, paradóxicamente. A mesa número 2 fala de turismo deportivo. O turismo deportivo é un recurso interesantísimo. Hai actividades deportivas que moven gran cantidad de xente. Entón, esta comarca tamén ten uns recursos moi potentes a nivel de turismo, a nivel de desestacionalización a través do turismo deportivo. Completan o foro outras 2 mesas sobre turismo náutico e enogastronomía. Falamos do turismo náutico, levamos anos traballando coa peregrinación a vela dende o norte de Europa. É un dos obxectivos estratégicos que temos, porque somos conscientes de que temos unhas das rías, unhas dos mares máis navegables do mundo, e entendemos que iso ten moito camiño aínda por desenvolver. Entón é un recurso tremendamente interesante. E despois a cuarta mesa é enogastronomía. Pouco temos que decir de enogastronomía cando é dos aspectos que máis se valoran por cada un dos visitantes que veñen aquí. O foro de turismo vaise celebrar no náutico de Sanxenxo. A xornada rematará cunha experiencia singular, Lanceata, unha viaxe teatralizada pola historia e os segredos da lanzada. La creación de esta actividad viene precisamente para potenciar este recurso turístico que tenemos, pero todavía creo que nos quedan cosas por saber de la lanzada, y le quedan cosas por saber a guías, a hoteleros, a responsables de información turística. Entonces vamos a crear esta actividad especialmente para ellos y para gente también incluso del entorno de la comarca, ¿no? Conducido polo xornalista Pedro Piqueras, está destinado a profesionais do sector. Hai habilitadas 80 prazas, a metade delas xa foron cubertas. Caldas reclama unha estatua para Afonso VII. A Asociación Cultural Terra a Calda impulsa unha campaña de crowdfunding para poder construir o monumento dedicado ao monarca nado na vila, coincidindo coa celebración do 900 aniversario da súa coroación como rei. Afonso VII será nomeado fillo predilecto de Caldas no pleno de xuño. Afonso VII, rei de León, emperador de Hispania e originario de Caldas. A Asociación Cultural Terra Calda quere recuperar e poñer en valor a memoria histórica desta personaxe, unha das máis relevantes da historia medieval peninsular. Tiñamos que facer algo para revitalizar, verdade, esta figura de Afonso VII, que é quen, como digo o noso alcalde, lle dá o nome a este concello. O tema da estatua é importante para nós, que sexa algo que sea partilhado pola xente non só de Caldas, sino os nosos visitantes, a xente que aprecia a cultura, a xente que está comprometida ca historia, verdade? E os nosos veciños seguramente van a colaborar para poder levar a cabo este proxecto. Por iso veñen de impulsar un proxecto para erixir unha estatua na súa honra, coincidindo co 900 aniversario da súa coroación. Hoxe presentaron unha campaña de crowdfunding en Berkami para poder facer realidade o monumento. Dentro do proxecto de Berkami, pois evidentemente as donacións teñen recompensas, pode facerse unha donación anónima, altruísta, pero hai unha serie de
recompensas que se poñen dentro desa páxina, que se poden mercar, que son láminas conmemorativas, que son numeradas, exclusivas. A estatua está actualmente en elaboración e a intención é que se poida inaugurar a finais de setembro. Barállanse diferentes localizacións, como a contorna da igrexa de San Tomé, a entrada de Román López ou as inmediacións do asilo. Como ben di ese dito que hai que dice que temos que saber de onde vimos para saber a onde vamos, evidentemente, se un concello como o de Caldas, que no seu propio nome leva de Reis, non honra e non ten presente a quen lle dou o nome, tanto Alfonso VII como Dona Urraca, pois estaría coxo ou algo lle faltaría, non? Outra das accións que se realizarán en Caldas ao redor da figura de Afonso VII é o seu nomeamento como fillo predilecto. Segundo o alcalde, a intención é confirmalo no pleno de xuño. E o Concello de Ribeira homenaxeou a Manuel Ayaso no terceiro aniversario do seu falecemento. Numerosos veciños, amigos e representantes institucionais deronse cita ao carón da escultura que lembra o artista na praza do Concello. A alcaldesa realizou unha ofrenda floral ante a imaxe do fillo predilecto do municipio que deixou en Ribeira a maior parte do seu inxente legado. Tras este acto simbólico, tivo lugar no auditorio o descubrimento de 2 cadros que permanecerán nesta instalación. O primeiro, obra do propio Ayaso, cedido en depósito pola súa filla, e o segundo, un retrato do artista elaborado por Fernando Yáñez. Como cada ano, o Concello da Pobra volverá a conmemorar o Día dos Museos. Será a través dunha conferencia programada para este xoves na que se dará a coñecer o traballo interno do Museo Valle Inclán. Os asistentes poderán seguir o percorrido que realizan os bens dende a súa entrada no museo ata a súa catalogación como parte dos fondos. Aínda que o seu principal cometido e o máis coñecido é a custodia e catalogación de fondos para a súa divulgación, o papel dos museos vai moito máis aló. Co obxectivo de dar a coñecer o seu traballo interno, o Concello da Pobra programou unha conferencia para este xoves a partir das 8 da tarde no Centro de Estudos do Museo Valle Inclán. O museo ten sobre todo un traballo que non se ve. Moitas veces non, xa levamos varias décadas traballando nesta casa e o público cree que o traballo do museo simplemente é a persona que se achega ao mostrador e ensenya o museo, ou simplemente cree que é o grupo. Pois para que veña un grupo, por exemplo, ten que haber unha política de captación de grupos, tens que facer as gestións, tens que concordar datas, tens que ter personal para facelo, tens que ter os coñecementos e tens que adaptalos para o nivel do grupo que veña. Non é o mesmo un grupo de rapaces pequenos que un grupo universitario e non é o mesmo un grupo turístico que un grupo de servicios sociais, por exemplo. O público asistente terá ocasión de achegarse ao laborioso proceso de musealización dun ben ou conxunto de bens dende a súa recepción. Procédese entón a avaliación do seu estado por se precisa restauración, así como as xestións de control e depósito, rexistro, inventario e catálogo e posterior conservación. E ao largo da conferencia, imos tratar de explicar eses traballos internos que son pois a parte principal dos museos, inda que non se ven normalmente. Imos seguir o percorrido dun ben ou dun conxunto de bens no momento desde que entran no museo ata que finalmente se musealizan. Pois un exemplo temos nestas vitrinas de aquí, ou se depositan para a súa conservación e preservación. Explicaremos un pouquiño, como xa dixemos, intentando non ser moi densos e con moito apoio visual, cales son esos procesos documentales, o rexistro, a catalogación, o inventario, ademais dos procesos de conservación e posteriormente os procesos de difusión con distintos medios, principalmente digitales. Ademais desta conferencia programada na semana en que se conmemora o Día Mundial dos Museos, o Centro Pobrense está tamén de celebración, posto que vende a adherirse ao Sistema Galego de Centros Museísticos. Ese recoñecemento que tuvo o Museo Valle Inclán dentro do sistema de centros museísticos de Galicia, pois creo que tamén é algo importante que hai que anunciar e que se nos recoñeza como museo da parte da Xunta de Galicia. Creo que tamén é unha boa noticia para todo o traballo que está facendo o Museo Valle Inclán nestes 2-3 últimos anos. Coa recepción desta placa, o Museo Pobrense consolídase como institución valleinclaniana decana do país.
Este sábado o barrio da Parda, en Pontevedra, celebrará a primavera. Vaino facer cunha xornada festiva dirixida tamén a impulsar o comercio local. Para iso está deseñada unha ampla programación gratuita pensada especialmente para as familias. Para poder gozar delas será preciso presentar un ticket de compra nos negocios do barrio. Durante toda a xornada verá hinchables dispoñibles na Praza da Cítara. Tamén o Centro Leste acollerá tanto de mañá como de tarde obradoiros florais en colaboración cun negocio do barrio, a floristería Nina. A gran novidade deste ano será a festa Holi, que se desenvolverá na Praza do Pintor Laxeiro ás 7 da tarde. O Porto do Son pechará o mes de maio con maxia. Os magos Bituco e Kenneth ofrecerán 2 espectáculos de ilusionismo que farán as delicias de pequenos e maiores. Serán os días 23 e 30 de maio. Xa están a venda as entradas para os 2 espectáculos dos que se compón o ciclo de maxia do Porto do Son. O primeiro será este sábado na Casa da Cultura do Porto do Son a cargo do mago Bituco, mentres que o día 30 será o mago Kenneth quen ofreza o seu espectáculo de ilusionismo en Portosín. A primeira das actuacións terá lugar o 23 de maio, 7:30, na Casa da Cultura de Porto do Son, onde o público poderá gozar dun espectáculo do mago Bituco, un artista especializado en maxia familiar, humor e participación directa co público. Xa a segunda cita, que será o 30 de maio, 7:30, na Casa de Cultura de Portosín, contaremos coa actuación de Joshua Kenneth, que está aquí presente, como dixen antes, coñecido artísticamente como Mago Kenneth. Con estas 2 propostas, o Concello de Porto do Son e a súa Concellería de Cultura continúa reforzando a súa programación cultural, promovendo actividades accesibles e de calidade que fomenten a participación cidadá e de dinamización social do noso Concello. Dende o Concello destacan a gran calidade dos espectáculos dirixidos principalmente a público familiar, que terá ocasión de gozar destes 2 magos de primeiro nivel sen ter que sair do Concello. Pois hoxe temos aquí a Kenneth. Kenneth é un mago galego da Coruña, de pai inglés e de nai galega, pero ele é daqui de toda a vida. Estivo traballando en Hollywood, no Castelo Máxico, e ás veces non só traballa polo mundo adiante, senón que tamén traballa na casa. Entón temos a sorte de telo por aquí. Estivo en Got Talent en España, Bulgaria, tamén estivo na China e noutros países. Sí, un gusto poder estar aquí presente. Falta o mago Bituco, pero precisamente está traballando fora. Agora mesmo está en China, aterriza nuns días, porque xa queda nada para o seu show do sábado, aquí en Porto do Son. Isto é para que vexades que o tipo viaxa por todo o mundo e, pois, como decía ben Lidia, non só sempre vai ser viaxar e traballar fora, a veces hai que traballar aquí na casa. O bo desto é que a xente vai ver un espectáculo non de grande produción dentro do que nos permite o espazo, pero vai ver un espectáculo moi chulo sen ter que ir a unha gran cidade, non? Que poidan ver e disfrutar dun espectáculo destas dimensións pois aquí en casa, non? Así que nada, precios populares, creo que están a 12 euros a entrada na web e xa están a venta, están xa voando. As entradas xa se poden reservar a través da web entradium.com ou nas redes sociais do Concello do Porto do Son. O ciclo conta ademais co patrocinio da marca Azul de Portosín. E falamos agora de boxeo. Este sábado terá lugar en Boiro o 3º Memorial Luís Torrado Treus. A actividade que se desenvolverá a partir das 8 da tarde no pabillón de Barraña contará cun total de 9 combates, 4 amateur e 5 neopro. Por terceiro ano, o pabillón de Barraña acollerá o memorial a Luís Torrado Treus, co que pretende render homenaxe a un dos impulsores deste deporte na localidade e por extensión en toda a comarca do Barbanza. A cita será este sábado a partir das 8 da tarde, baixo a organización do Club Torrado Treus e a Federación Galega de Boxeo. Ese día está previsto a realización dun total de 9 combates, 4 amateur e 5 neopro. Temos un competidor no noso club e despois ven xente de fora. Hai combates amateur, élite e neoprofesional. A velada terá ademais un fin solidario, xa que recadarán fondos para Daniel Otero, unha nena boirense que padece unha enfermidade rara. Vamos a colaborar para unha causa benéfica para a axuda de Daniela, xa que ten unha enfermedade que non está diagnosticada. Entonces, esperemos que este ano na velada de boxeo deste ano que haxa boa afluencia de xente para poder colaborar o máximo que se poda e intentar que a recaudación se poda ser para ela.
Creo que o boxeo é un deporte moi solidario. Sempre que se necesitou a axuda do boxeo, ali estiveron os boxadores, sempre colaborando. Espero que o público volva a volcarse como cada ano e que disfruten dun espectáculo como o espectáculo do boxeo. Dende o Concello, que colabora tamén co evento, agradeceron ao club e á Federación a súa implicación para que esta velada se poida seguir realizando en Boiro e que se faga ademais na memoria de Luís Torrado. Terceiro memorial xa de Luís Torrado Treus, veciño daqui de Boiro, traballador daqui do Concello. Para nós é todo un orgullo, a verdade é que estamos moi contentos e moi orgullosos, repito, de poderlle facer esta homenaxe cada ano, non? Porque fixo moito por este deporte do boxeo, os deportes de contacto en xeral, pero aparte de ser un gran deportista, foi unha gran persona que todos temos en estima, e como digo eu sempre, as boas persoas nunca falecen, non? Porque sempre quedan na nosa memoria. As entradas xa están á venda a un prezo de 12 euros de xeito anticipado no Ximnasio Ozono, en Motor Café e Recambios Triñanes. O día da velada terán un custe de 14 na billeteira. Pois así, con boxeo marchamos por hoxe, de contado aquí en Canal Rías Baixas, o programa de entrevistas Falemos, e a información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.